Moi bons días a todos. Empezamos esta rolda de prensa despois de celebrar un comité clínico extraordinario para adaptarnos á nova situación que se abre co fin do estado de alarma, que, como saben, se vai a producir da madrugada deste día 9 de maio, é dicir, da madrugada do sábado ao domingo desta semana, finaliza o estado de alarma e, polo tanto, entramos nunha situación xurídica nova que nos leva a realizar esta mañá un comité clínico e darlle as novedades dos acordos do referido comité. Sei que todos os galegos se preguntarán que implica ese día, que consecuencias vai a ter a madrugada do 9 de maio. Con claridade e coa transparencia co que temos obriga de informar, quero responderlles, en primer lugar, a esa pregunta. A nova situación que xestionaremos resúmese dun xeito moi simple. A partir do 9 de maio, imos afrontar o mesmo risco que antes de esa data, pero con peores instrumentos para xestionarlo. Digo que afrontaremos o mesmo risco porque hoxe, día 6 de maio, non hai máis pandemia da que vai haber o día 9. E porque o día 9 ou o día 10 tampouco cambiarán as cousas en relación coa pandemia. Aí haberá, basicamente, a mesma situación. Por fortuna, eso sí, con máis esperanzas desde que había hai meses, porque empezamos a ter xa un porcentaxe de población vacinada, e, por desgraza, porque os contagios existen, porque as novas variantes tamén existen, e cos meses que temos por diante, o nivel de vacinación aínda non é suficiente, e, por tanto, como digo, por desgraza, porque aínda seguimos en plena pandemia. As ameazas da pandemia non cambian dun día para outro, pero o que sí vai a mudar de forma repentina e abrupta son os instrumentos que as administracións vamos a ter para afrontar o control do virus e afrontar a xestión da pandemia. Pasaremos de xestionar a pandemia cun estado de alarma prolongado durante meses a un novo contexto xurídico no que na práctica nos retrotrae o principio de todo cando comenzou a pandemia, para que, lóxicamente, non estamos preparados. Por tanto, nos preguntamos si alguén ve normal que, despois de todo vivido, de todo o sufrido, sen rematar este pesadelo, volvamos a xestionar a pandemia como no inicio, como se non aprendéramos nada, ou volvendo a casilla de saída sen máis. En marzo do ano pasado, pese a non entender moitas das decisións e indecisións que se tomaron, aceptámolo, porque todo chegou de súpeto e porque a nosa obriga era afrontar a situación tan grave, os poucos instrumentos que tiñamos para facelo. Tampouco compartimos que despois se recorrera meses e meses a un estado de alarma prolongado e se convertera en algo cotía un instrumento constitucional absolutamente excepcional. Pero tamén o aceptamos, porque seguimos tendo presente que o importante era tirar para adiante e continuar traballando pola saúde de todos. E de novo agora volvemos a discrepar, e volvemos a discrepar profundamente do que se está a facer, ou, mellor dito, do que non se está a facer. A pandemia xa non é algo que nos colla por sorpresa, a pandemia xa non é unha novidade, e por iso resulta tan difícil de entender que non se fixera nada para que o marco legal faga máis simple xestionar a constante que xa é a pandemia nas nosas vidas. Non compartimos, por tanto, a folla de ruta, pero xa lles adianto que, unha vez máis, Galicia volverá a aceptalo e volveremos a adaptarnos á situación que nos obriga o Goberno da Nación. Farémolo porque sei perfectamente que, no fondo, para os cidadáns o importante non é saber con que instrumentos xurídicos para xestionar a pandemia, como podemos os políticos tomar decisións en base a esos instrumentos. Para os cidadáns o importante que xestionemos a pandemia, que protexamos os cidadáns dos riscos sanitarios, económicos e sociais. E, dende logo, aos cidadáns pouco lles importa que iso o podamos facer empregando un decreto, empregando unha lei ou tendo que acudir a un xulgado.
Teñan por seguro, por tanto, que en Galicia imos seguir traballando con este objetivo prioritario, que é servir a xente con independencia das discrepancias, creo que motivadas e razonadas, que levamos plantexando nos últimos meses. O objetivo é que os contaxios non interrumpan a vida económica e social, o objetivo é que os contaxios se detecten coa maior celeridade posible, o objetivo é non volver dar pasos atrás, como dimos en algunhas ocasións na maioría dos territorios de España. Con todo, véxome na obriga de advertilles que a nova situación legal que se abre sen estado de alarma supón moitas incertezas. En primeiro lugar, non sabemos como vai afectar a fin dos peches perimetrais, nin se finalmente algunha comunidade vai intentar mantelo, nin siquera se esa comunidade que vai intentar mantelo vai a ter éxito, porque vai a ter ou non respaldo xudicial. Tampouco sabemos como vai influir o toque de queda. O fin do toque de queda, algunhas comunidades manifestaron o interés no seu mantenemento, pero non temos garantías de que eso sexa posible, dado que non hai unha lei específica para xestionar a pandemia. Mesmo en caso de que se permitise, non podemos saber cal sería o criterio, se para todas as comunidades autónomas, en función de criterios epidemiolóxicos, sin coñecer cales son, ou, polo contrario, serían outros criterios epidemiolóxicos sin coñecer nin os anteriores nin os actuales. Xorden, por tanto, moitísimas dúbidas e por iso agardamos ata o último momento para coñecer cal era a postura do Goberno Central, último momento que se produxo onte na reunión pola tarde do Consello Interterritorial de Saúde. A novedade da reunión última do Consello Interterritorial da Saúde antes da finalización do estado de alarma, a novedade é que non hai novedades. As decisións é que non hai decisións. E, polo tanto, ante a ausencia de decisións e autoausencia de novidades, pois temos que tomar as decisións que nos corresponden no ámbito da comunidade autónoma. Como recordarán, levamos moito tempo abogando por unha legislación específica para evitar a situación que acabo de describir. Levamos 14 meses de pandemia e sin legislar para xestionar a pandemia. O propio presidente do Goberno Central abriuse a facelo diante dos presidentes autonómicos na conferencia de presidentes e non sabemos realmente por que cambiou de opinión. Pero é que esta inquedanza é compartida pola inmensa maioría dos presidentes autonómicos, de todos os signos políticos. Foi advertida polo Consello de Estado. Está sendo reclamada por múltiples xuristas e esta mesma semana solicitada polos presidentes das salas do contencioso administrativo dos tribunais superiores e da Audiencia Nacional. Como tantas veces desde que comenzou a pandemia, o Goberno Central de PSOE, o que opina a inmensa maioría, e sin máis, como un defensa nun partido de fútbol, pois simplemente desbarata as xogadas, pero non ilvana ninguna xogada concreta. O único que sabemos é que o estado de alarma que en outubro se nos dixo que era imprescindible para xestionar a pandemia, agora é completamente innecesario. A proposta galega de apoñarnos nunha lei específica, como saben, tamén foi abortada polo Goberno de España cando decidiu notificar ao Tribunal Constitucional a suspensión da lei e decidiu, ademais, recurrila. E a única solución que se ofrece, por tanto, é judicializar a pandemia e que os tribunais avalen moitas das restriccións que se deban tomar a partir de agora. Con todo, o que isto supón, xa que todos somos testemunhos dos diferentes criterios manifestados polos distintos tribunais de xustiza, incluso nestes últimos días, onte, polos distintos criterios do Ministerio Fiscal, que teóricamente representa a proposta do Goberno Central. Pois ben, ata no Ministerio Fiscal hai distintos criterios en función do Fiscal Superior dos Tribunales de Xustiza das Comunidades Autónomas. Para entendernos, o Goberno Central desenténdese, nin fai, nin deixa facer, coloca os xuíces nunha complicadísima situación na que deberán actuar como epidemiólogos e, en base ao recto proceder dos xuíces, estaremos ante unha situación ou noutra en función da interpretación
que cada xuiz, Tribunal Superior de Justiza, sala do contencioso ou, no seu caso, en casación o Tribunal Supremo. Pois ben, nos vamos a seguir escoitando os que saben para tomar decisións, os que levan traballando arreo durante 14 meses de forma continuada e os que levan atinando no 99.9% das decisións que viñemos adoptando, como é o Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde. Se hoxe podemos continuar a apertura que iniciamos o pasado 18 de febreiro retomando o horario habitual do comercio, se hoxe podemos ofrecerlles novas posibilidades aos nosos maiores para relacionarse coas súas familias, se hoxe podemos darlle máis tempo a hostelería abrindo os bares ata as 23 horas e os restaurantes ata a 1 da madrugada, se hoxe podemos recuperar a liberdade de circulación sin límite no exterior das casas e dos establecementos, se hoxe podemos facer todo isto, e grazas a que chegamos a esta data nunha situación epidemiolóxicamente estable, grazas a que levamos 2 meses e medio consolidando un modelo de apertura responsable e gradual, e grazas ao esforzo, sobre todo, do conxunto da sociedade galega que cumpliu maioritariamente as distintas decisións normativas e limitacións que nos dimos nos últimos meses. Agora ben, este exercicio de responsabilidade non rematou. Lamentablemente non podo dicirlles que acabou a necesidade de cuidarnos e de protexernos. Este fin de semana só remata o estado de alarma, pero non remata a pandemia. Ademais das incertezas legais, tampouco quero ocultarlles as incertezas sanitarias. En primeiro lugar, como lles digo, o virus sigue estando activo e seguimos nunha situación complexa. A cuarta onda que Galicia, polo momento, está evitando, ten nunha situación moi comprometida a boa parte de Europa. Moitísimos países, maiores que España, están todavía con peches dos sectores da hostelería e dos sectores educativos. E, por tanto, nunha situación complexa. E tamén varias comunidades autónomas están nunha situación de risco alto en España. Concretamente, 6, cunha incidencia superior a 250 14 días. Nos últimos 7 días, 238 persoas faleceron en España por mor do coronavirus. E a maiores diso sumamos outra incerteza que é derivada das novas cepas. Xa é público que a cepa maioritaria en Galicia é a cepa británica, pero temos cepa brasileira, cepa sudafricana e tamén, como saben, cepa provinte da India, no caso de mariñeiros dun barco de Vigo, máis unha muller que acaba de vir de Nova Delhi e que acabamos de confirmar na secuenciación do virus que tamén está afectada pola cepa da India. Todos vostedes coñecen, porque son os que nos informan da situación moi delicada que se está producindo na actualidade nese país asiático. Esta última é a que máis preocupa a comunidade científica e agora mesmo, e de momento, non coñecemos como vai afectar a evolución da pandemia, máis alo de saber que semella que ten unha moi alta contagiosidade. Por tanto, temos máis variantes, máis cepas do que tiñamos nos meses anteriores con estado de alarma. E, por tanto, hai unha incerteza sanitaria latente. Non me interpreten que estou dibuixando un panorama desalentador, non é así. Estamos intentando trasladar o que o Comité Clínico e os microbiólogos, os preventivistas, nos trasladaron durante esta mañá na reunión do Comité. Por tanto, a pandemia sigue existindo en Galicia, e diso dan fe as persoas que agoramente tratan de combatir a enfermedade. 48 persoas se atopan ingresadas nas unidades de cuidados intensivos, 149 nas plantas hospitalarias e 2.875 afrontan a enfermedade nos seus domicilios e nas últimas 24 horas faleceu unha persoa. Iso é unha realidade, como tamén o é que estamos nunha nova fase mellor da que había hai meses, que non pode conducirnos, insisto, non pode conducirnos esta fase a un optimismo desaforado, que sí nos debe de conducir a unha fundada esperanza. Pero entre un optimismo desaforado e a fundada esperanza hai toda unha gama na que temos que estar instalados. Sería un gravísimo erro pensar que da madrugada do sábado ao domingo a pandemia finalizou.
Si pensamos eso, probablemente una onda nova da pandemia poda comenzar. Quisiera trasladarles as cuestións nas que estamos a traballar. Por suposto, vamos a seguir avanzando no proceso de vacinación con o número de doses que poñamos a disposición. Neste momento somos a cuarta comunidade autónoma con máis población vacinada coa primeira dose, o 36,4% da población, casi 5 puntos por riba da media española. Tamén somos a cuarta comunidade autónoma que supera a media estatal de población totalmente inmunizada. O 16,6% de galegos están completamente inmunizados, un 3,2% por riba da media. Imos a continuar con máximo ritmo que nos permita as doses que recibimos cada luns no Servicio Galego de Saúde. Así, ao longo desta semana, como saben, esperamos ter dispensado vacinas a máis de 245.000 personas. Hoxe mesmo temos convocadas 50.000 para unha nova vacinación masiva nas cidades, de tal xeito que remataremos a primeira dose do grupo entre 60 e 65 anos e continuaremos co grupo entre 66 e 69. Digo no día de hoxe cos 50.000 que temos citados. Empezamos a planificar a semana próxima, na que precisamente está previsto rematar a vacinación coa primeira dose deste colectivo de 66 a 69 e iniciar o colectivo de 59 anos hacia baixo. É dicir, a semana que ven, todos os maiores de 60 ou máis anos terán recibidos polo menos unha dose da vacina. Por suposto, os maiores de 80 estarán xa, como fai semanas, a inmensa maioría con dúas doses. Pero o importante é que todos aqueles que cumpran 60 anos este ano ou que teñan máis anos terán a próxima semana como mínimo unha dose dispensada. Grazas á vacinación e grazas ao sentidiño de todos, a evolución da pandemia en Galicia continúa a ser boa, estable. Levamos máis de 3 meses, concretamente 95 días, coa positividade por debaixo de 5%. Concretamente, nos últimos 7 días, a positividade estuvo por debaixo do 2,5%. Levamos 58 días, casi 2 meses, con unha incidencia acumulada a 14 días por debaixo de 100. Unha das cousas máis importantes, mentras que na primeira ola o 31% dos ingresados no hospital tiña máis de 80 anos, nos últimos 7 días só representan o 6,4% dos ingresados. E igualmente seguimos, como dende o primeiro momento, sendo a comunidade peninsular con menor taxa de mortalidade por 100.000 habitantes, cousa que evidentemente é o que resume a xestión da pandemia co número final e definitivo para o balance. Insisto, non podemos relaxarnos, pero o certo é que chegamos a esta nova etapa en mellor situación que outras comunidades. Galicia é a comunidade con menor positividade, 2,24, mentras que en España supera os 6,7, datos de onte. Continuamos dentro das 4 comunidades autónomas con menor tasa de incidencia 7 días, 41,2 frente ao doble de España, 87,3. Tamén estamos dentro das 4 comunidades autónomas con menor incidencia 14 días, 95 en Galicia, 205 na media de España, e estamos tamén por debaixo, claramente, da ocupación de planta e UCI. Así, a UCI galega está ocupada no 6% de patoloxía COVID, en España 4 veces máis, o 22,2%, e a ocupación hospitalaria o 2,4%, en España 3 veces máis, o 7,2%. Pois ben, todos estes datos veñen a constatar que a evolución continúa a ser boa, estamos dentro dunha certa estabilidade, con algunha tendencia a baixa en algunhas áreas de saúde e con algunha lixeira tendencia a alza algún dos días en outras áreas de saúde. Por tanto, o proceso de apertura gradual e medido que iniciamos no mes de febreiro está dando resultados. Por tanto, constatada esta evolución razonable en Galicia, inmersos no pleno proceso de vacinación e coñecedores das incertezas legais nas que nos vamos a mover, e nas incertezas sanitarias, no contexto no que estamos actualmente, o Comité Clínico decidiu seguir avanzando neste proceso de apertura gradual e medido que paso a relatarles. As medidas que acabamos de aprobar se enmarcan en 3 grandes apartados. O primeiro deles: como consecuencia de decaer o estado de alarma, dende o vindeiro domingo, Galicia no seu conxunto deixa de estar con peche perimetral.
o que significa que calquer persona de calquer lugar pode vir a comunidade autónoma, xa de Portugal ou de outras comunidades autónomas que conforman a nación. No caso de que España teña alguna normativa para países estranxeiros, lógicamente se aplicaría na comunidade autónoma galega desde o punto de vista de peche ou apertura perimetral. Non podemos negar que esta apertura pode ter unha afectación directa na evolución da pandemia e que é unha das cuestións que máis preocupa aos profesionais do Comité Clínico. Como saben, nós tiñamos proposto que se habilitase un certificado, un pasaporte, para a mobilidade daqueles que tiveran vacinados, por tanto, que acreditase mediante o propio certificado que expide o Servicio Galego de Saúde, un certificado similar de calquer outro servicio de saúde de Europa ou do mundo, que certificase que están vacinados, ou ben que tuveran anticorpos por superar a enfermedade, ou ben que constansen cunha prova PCR negativa. Pero, unha vez máis, o Goberno Central pois, desestimou estas peticións que fixemos por parte da comunidade autónoma. Como isto non é posible, o peche perimetral se anula e, por tanto, se abre a comunidade autónoma e o que imos a facer é reforzar o rexistro de viaxeiros que, como saben, é obrigatorio, está na lei que xestiona a pandemia da comunidade autónoma e que ese artigo non está recurrido, rexistro de viaxeiros no que deben de anotarse aquelas personas que chegan a Galicia provintes de zonas de incidencia alta. Daremoslle unha maior visibilidade do rexistro e as persoas que cumpran coa obriga de apuntarse serán chamados para realizarlle unha prova diagnóstica. No caso de que viaxen persoas con certificados de vacinación, soamente terán que concretar nese rexistro que teñen o certificado de vacinación expedido polo Servicio de Saúde correspondente e, polo tanto, non quedarán sometidos a ningún tipo de prova PCR ou ningunha outra do Servicio Galego de Saúde. Igualmente, os cidadáns que cheguen a Galicia en avión teñen a disposición un posto de cribado nos tres aeroportos galegos que xa dende fai semanas e continuará para facilitarlle o seu diagnóstico. Isto con carácter xeral. O que sí vamos a propoñer é manter o peche perimetral en aqueles concellos que se atopan en nivel máximo, é dicir, que superen os 500 casos a 14 días ou os 250 casos a 7 días. Nesos casos, que son 5 concellos, si plantexamos o peche perimetral dos 5 termos municipais. Segundo apartado das decisións que adoptamos, elimínase o toque de queda a partir desta madrugada do sábado ao domingo e, de facto, quedará eliminado o propio sábado ás 24 horas, domingo 00 horas. Vamos a publicar as medidas que acabo de referir nun doga mañá e ampliaremos ata medianoite o toque de queda para evitar que se dá unha situación surrealista, e que o sábado os cidadáns teñan o toque de queda as 23 horas, que teñan que meterse na casa e poder salir a partir das 12 da noite como consecuencia de que se levante o estado de alarma. Por tanto, por razóns simplemente de raciocinio, vamos a decir que o toque de queda o sábado é ata as 24 horas para que a partir desde aí prosiga con absoluta normalidade calquer cidadán que queira estar na rúa por imperativo de eliminación do estado de alarma. Tamén, como no caso do peche perimetral, esta é a regla, hai excepcións. Vamos a manter este toque de queda a partir das 23 horas só naqueles concellos con unha situación epidemiolóxica de risco extremo, que son os mesmos nos que pechamos perimetralmente o seu termo municipal. Evidentemente, tanto o peche perimetral destos 5 concellos como o mantenemento do toque de queda dos referidos 5 concellos necesitaremos autorización judicial, co cual pediremos ao Tribunal Superior de Justicia de Galicia, en base aos criterios de incidencia superior a 500 a 14 días e 250 a 7 días e o resto de incidencias epidemiolóxicas, que nos autorice este toque de queda e que nos autorice este peche perimetral. Por suposto, no futuro, se algún concello que hoxe non está supera os 250 de incidencia 7 ou os 500 de incidencia 14, automáticamente, no caso que o Tribunal Superior nos autorizase, entrarían en toque de queda e en peche perimetral para as próximas semanas, días ou quincenas.
Tercer apartado das decisións que adoptamos. Seguimos ampliando os horarios da hostalería, como xa anunciamos. Tense constatado, sin dúbida, unha enorme implicación cada día con máis intensidade e profesionalidade dos hostaleiros no cumprimento das medidas e tamén na responsabilidade dos cidadáns de non quitarse a máscara cando están consumindo no interior e tampouco quitarse cando non están consumindo no exterior. E, por tanto, vamos a incrementar os horarios de apertura, como quedou referido. Bares e cafeterías, horario de apertura ata as 23 horas, restaurantes, horario de apertura ata a 1 da madrugada. No caso dos restaurantes, sigue exixindo o que viñamos concretando con anterioridade, é dicir, necesitan ter licencia de restaurante, que funcionen con cita previa e conserven o rexistro do cliente e que garantan a calidade do aire mediante máquinas que controlan o CO2 do local. En consonancia con esta decisión na hostelería, tamén imos propoñer a limitación das reunións de non convivintes dende a 1 da madrugada ata as 6 da mañá. Non tería sentido que lle pidamos aos bares que pechen ás 23 horas e aos restaurantes que pechen a 1 da madrugada e instalar o bar ou o restaurante nas casas. Non tería sentido pedirlle esforzos á hostelería e sustituir a hostelería profesional pola hostelería doméstica. E, por tanto, vamos a pedir tamén aval judicial para obligar a que as reunións a partir da 1 da madrugada nos domicilios só se refiran a personas que conviven nese domicilio, por entender que non tería ningún sentido montar festas a partir das 23 horas ou da 1 da madrugada de forma indiscriminada en domicilios, en casas ou en lugares galegos. Entendemos que ten todo sentido e esperemos que o Tribunal Superior de Justicia de Galicia tamén opine como Comité Clínico e como o Goberno Galego. Por tanto, finalizamos a modo de resumo, xa para concretar territorios e impactos en cada un deles. Nivel máximo, como recordarán, son territorios de nivel máximo aqueles que teñen incidencia 14 días superiores a 500 casos. Son 5 concellos: Cambados, Vilanova de Arousa, Cualedro, Laza e Padrón, que representa 1,3% da poboación. Neles non se poderá entrar e sair deles, salvo por causa justificada. Haberá toque de queda entre as 23 e as 6 horas. A hostelería permanecerá pechada e están prohibidas as reunións de non convivintes. Unha cuestión, insisto, para que agora tamén haberá que pedir un refrendo ás autoridades judiciais. Pois ben, son todos os que viñan sendo salvo Padrón, que hoxe, lamentablemente, temos que incluílo como consecuencia de que sobrepasa a incidencia de 500 en 14 días. Nivel alto. Recordarán, os que teñen taxa de incidencia por contagio entre 250 e 500. Son 9 concellos: Amerca, Pastoriza, Marín, Gondomar, Salceda de Caselas, Mesía, Ribeira, Coristanco e Alaracha. Representan o 3,7% da población. Nestes concellos haberá libre mobilidade, por tanto non haberá peche, non haberá tampouco toque de queda, a hostelería só en terrazas, o 50%, e a reunións de 4 personas en lugares pechados e 6 en exteriores. Unha vez máis, esta cuestión quedará pendente de que sexa ratificada polos tribunais. Nivel medio. Incidencias entre 150 e 250 contagios por 100.000 habitantes nos últimos 14 días. Estamos falando de 28 concellos, que supoñen o 24,2% da población. Aí haberá libre mobilidade, non haberá toque de queda, hostelería o 30% no interior, 50% no exterior, grupos de 4 en lugares pechados e 6 en exteriores. E os concellos son Carballeda de Valdeorras, Berea, Muiños, Verín, Xinzo de Limia, Allariz, Toén, Chantada, Meira, Cercedo, Cotobade, Vila García de Arousa, Soutomaior, Fornelo de Montes, Cangas, Oporriño, Tomiño, Tui, Vigo, Nigrán, Lalín, Silleda, Ames, Noia, Melide, Ordes, Carballo, Betanzos e Cambre. Estos son os 28 concellos. As únicas dúas novidades son Ames e Tomiño. O resto xa estaban na situación que acabo de describir. En nivel medio-baixo, tasas de menos de 150, e o resto. 271 concellos, o 70,7% da poboación, no que se suprime o peche perimetral, por tanto, libre mobilidade, non hai toque de queda,
a hostelería 50% interior, 75% exterior, e se mantenen grupos de 4 en lugares pechados e 6 en exteriores. E a última cuestión ao respecto é das residencias e dos centros de día. A evolución destos establecementos está sendo, como saben, moi esperanzadora. Respecto a residencias, o 95% dos usuarios xa vacinados con 2 doses, o resto é por un problema de que pode haber algún tipo de virus ou por un problema médico de que se poda pospoñer por razóns sanitarias. Digo que todos estes centros están libres de coronavirus, salvo unha residencia concretamente de Chantada. Estamos a seguir con detenimento esta situación, porque están vacinados e, sin embargo, presentan o virus. Certamente, non temos preocupación, polo menos a que nos dicen os médicos, están todos eles asintomáticos. Respecto aos centros de día, están a demostrar un funcionamento excelente e un respeto escrupuloso de todos os protocolos de prevención. E así as cousas, coa superación do estado de alarma, Galicia vai avanzar na recuperación da normalidade no eido sociosanitario do seguinte xeito. Nos centros de día, que superen o 90% de usuarios vacinados, a decisión é que se permite que os usuarios saian dar paseos pola contorna sempre en compañía dos seus cuidadores, antes non podían. E nos centros de día que comparten instalacións cunha residencia, o personal que este vacinado tamén poderá rotar entre ambos centros, residencia e centros de día, antes tampouco podían. Nas residencias, poderemos comenzar a aplicar as seguintes medidas nos lugares en nivel medio e medio-alto. Permitir os maiores poidan ir pasar unhos días coas súas familias. O mínimo para non ter que entrar e sair de forma constante, co risco que este supón, o período medio para que un maior poda volver coa súa familia é un período mínimo de 5 días. A volta se practicará unha PCR, unha proba de antíxenos, agás se a saída é a un concello en nivel máximo, que nese caso pois non queremos que debamos de aceptálo. Antes, como digo, non podían acudir aos domicilios, agora unha estancia de 5 días como mínimo ou máis días está permitida. Pasar dun máximo de 3 a un máximo de 5 saídas por semana de ata 4 horas cada unha. A situación actual era de 3 saídas por semana, agora pasamos a 5 saídas por semana, todos os días salvo 2. E por último, unha novedade dunha gran valor sentimental. Despois de máis dun ano sin poder bicarse ou abrazarse, pois vamos a permitir un contacto físico durante as visitas. Entendemos que estamos xa en condición de poder facelo. Haberá posteriormente que higienizar o lugar da visita, etc., para proseguir con outra visita, pero entendemos que esa limitación física pode deixar de ter obriga para poder pasar xa a unha aperta ou a un bico de forma razonable. Bueno, este é a decisión do Comité Clínico, comprenderán que non é fácil, temos que pedir autorizacións ao Tribunal Superior de Justicia de Galicia, pero entendemos que esa nos obriga. Temos unha serie de incertidumes legais que disipará o Tribunal Superior, e no seu caso o Tribunal Supremo. Temos unha serie de incertidumes sanitarias, novas cepas, especialmente a cepa india, que nos preocupa, e non pouco, senón moito. E temos unha serie de incertidumes como é o número de vacinas. A próxima semana van a abrir menos vacinas que esta semana. Esta semana tivemos unhas 245.000 e a próxima semana vamos a ter 187.000. E, ademais, parece ser que no mes de maio non está previsto que incrementemos o número de vacinas semanal. Estas son as incertidumes legais e as incertidumes sanitarias nas que temos que traballar. Por tanto, continuamos con o proceso de apertura, aínda que tamén seguimos sendo cautos e prudentes. Apostamos por continuar co modelo que está funcionando, unha apertura gradual, proporcional e medida. E aprobamos novas medidas que vamos a volver a revisar cada 10 ou 12 días, como ven sendo habitual nos últimos 14 meses. Estamos nun tempo en que a responsabilidade individual, si cabe, aínda é máis importante que a toda agora. Remata o estado de alarma, pero non remata a pandemia, e, por tanto, como non temos unha cobertura legal e nos metemos nun limbo xurídico, pedimos o maior esforzo e a maior responsabilidade individual e colectiva. Estamos dando pasos moi importantes, pasos que desexábamos todos, sin dúbida.
Todos desexábamos poder movernos con máis liberdade, agora podemos facelo. Todos desexamos poder abrazar a un dos nosos maiores que vivía nunha residencia, agora poderemos facelo. Todos desexamos poder quedar un ganaco máis cos nosos, nos bares ou nos restaurantes, agora tamén poderemos facelo. Todos desexamos conquerir todo isto, agora vamos a intentar conquerilo para que se quede, para que non volvamos para atrás, hacia atrás. Como sempre, lles dixen, eu pídolles a través de todos vostedes, a todos os galegos, que se esforcen para que estos pasos sexan seguros e firmes. E, por tanto, temos que ser cautelosos e prudentes. Os pasos en falso poden levarnos a retroceder e a volver a empezar. Non é menor ter xa constancia, consecuenciación do virus que temos a cepa india en Galicia. Non é un tema menor. O número de vacinas das próximas semanas serán inferiores ás últimas semanas, tampouco é un tema menor. O estado de alarma finaliza. Pode entrar en Galicia prácticamente calquera persoa, iso non é un tema menor. Finaliza o toque de queda. Iso é, sin dúbida, algo extraordinario comparado cos últimos meses. Este é o proceso, por tanto, de maior apertura por imperativo legal que fixemos dende os últimos 14 meses. O momento que vamos a abrir co fin de estado de alarma é ilusionante, sin duda. É ilusionante en apariencia, pero hai riesgos que siguen aí e comienza, además, unha situación jurídica moi compleja e que, en nuestra opinión, é unha situación jurídica que lamentamos. Los ciudadanos, lo he dicho al principio, no tienen por qué sufrir las consecuencias de que el Gobierno no haya querido legislar y que no haya querido hacerlo de forma continuada y constante y reiterada durante 14 meses seguidos. Cuando la pandemia llegó, el Gobierno central muy pronto se dio cuenta que esto es un grave problema, que era muy difícil de gestionarla. Pudo seguir al mando, como hicieron otros primeros ministros de países europeos y otras naciones del mundo, pero no lo hizo. Decidió parapetarse o esconderse detrás de las comunidades autónomas y ahora ha decidido esconderse detrás de los jueces. Entramos en una cogobernanza atípica, y es que la cogobernanza entre los presidentes autonómicos y el Gobierno central ha finalizado. Ahora hay una cogobernanza entre los presidentes autonómicos y los tribunales superiores de justicia de Galicia y del Tribunal Supremo. Por tanto, sustituimos la cogobernanza normal entre gobiernos por una cogobernanza asimétrica entre un gobierno autonómico y el Poder Judicial. Comprenderán que estamos ante una situación inédita en España y una situación, en mi opinión, absolutamente impropia. Pedimos desde hace dos meses que hubiese una conferencia de presidentes para preparar este momento. ¿Qué tendríamos que hacer y qué deberíamos de hacer y con qué cobertura legal para transitar la madrugada del sábado al domingo? Ya les anticipo que Galicia va a aceptar lo que hay, que Galicia va a afrontar con lealtad al Gobierno de la Nación la situación en la que tenemos que gestionar la pandemia y que vamos a tratar de gestionarla con seguridad jurídica, con argumentos y con el máximo rigor. Y vamos a motivar todas nuestras decisiones para obtener la autorización del Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Finalizo. Sei que nesta tarefa a Xunta de Galicia non vai estar soa, como non estivo nunca, e volvo a reiterar, perdonen que sexa tan pesado, necesitamos aos galegos máis que nunca. Necesitamos, a partir desta madrugada, sábado e domingo, empezar a vivir co virus, sin toque de queda, sin estado de alarma, sin peches perimetrais. Necesitamos, polo tanto, xestionar como se non houbera virus en plena pandemia. Isto é novedoso, vamos a intentalo, e unha vez máis apelo á responsabilidade dos galegos. O fin deste pasadelo está máis cerca e de nós depende que esta meta non se afaste. Por tanto, pido que nos sigamos cuidando. Estou convencido que vamos a ter a complicidade da maioria do povo galego para conseguilo. Non teríamos máis interese que seguir dando boas noticias nos próximos 12, 14 días e non ter que volver atrás en boa parte dos concellos galegos. Pero isto é algo que depende de todos. Estou convencido que entre todos podemos conseguilo. Moitísimas grazas. Quedo ao seu dispor no caso que haxe alguna pregunta.
Presidente, non sei se ten información sobre en que prazo podría pronunciarse o Tribunal Superior de Justicia de Galicia sobre estas medidas. Medidas, entendemos que en calquera caso entran en vigor este domingo xa. É unha segunda cuestión sobre vacinación. Sabemos, pode darnos alguna información de como se van vacinar e cando os mariñeiros galegos? Nos vamos a intentar construir un decreto e unha orde, que son os instrumentos jurídicos que temos a nosa disposición, unha vez que a lei galega está suspendida en parte, vamos a intentar construirlo no día de hoxe. Vamos a publicarlo no día de mañá. Va a entrar en vigor as medidas que acabo de referir o próximo sábado ás 00. Por tanto, no mesmo momento que entra o estado de alarma. O Tribunal vamos a solicitar, por suposto, dende mañá, autorización ao Tribunal Superior. Entendemos que estamos facultados, salvo que o Tribunal Superior deixe sin efecto as limitacións que acabo de referir, e normalmente o Tribunal Superior de Justicia de Galicia, a sala do contencioso, dictamina con rapidez. Non sei se os prazos están reglados, non sei se son 3 días para dictaminar, pero, en todo caso, sempre o Tribunal Superior dictou os seus autos nos prazos legalmente establecidos para ele. En relación coa vacina dos mariñeiros, despois de intentalo e despois de insistir, nos autorizan, parece ser, para que o Instituto Social da Mariña nos pase os datos para poder empezar a dispensar a vacina dentro dos mariñeiros galegos. Bueno, vamos a ver se non lo pasan e non lo pasan de forma rápida para poder empezar a vacinar tamén de forma coa maior rapidez posible. Lamentamos que isto non se produxera. Primeiro, lamentamos que o Instituto Social da Mariña non cumpla as súas labores asistenciais. Non porque non quera, sino porque non lle deixa o goberno. E, en segundo lugar, lamentamos este retraso. A nosa proposta é empezar polos mariñeiros que están embarcados en barcos de frota de altura e de gran altura, e despois continuar cos mariñeiros de baixura. Iremos por ese orden, en función dos datos que nos facilite o Instituto Social da Mariña, que parece ser está empezando a facilitarlo xa. Boa tarde. Por retomar a pregunta do compañeiro, finalmente a Xunta decidiu vacinar os mariñeiros coa vacina de Janssen, que estimaba que era máis oportuna. Eso, se non lo pode precisar, por favor. Sobre as medidas que acaba de adoptar a Xunta, o peche perimetral, en algún momento se plantexaría a Xunta pedir que Galicia se volva a cerrar se se disparan os contagios, e, por outro lado, se estima a Xunta que as comunidades que teñen risco extremo deberían autoconfinarse, penso no caso de Madrid, Cataluña, País Vasco, bueno, no caso de risco extremo. Sobre as reunións que están prohibidas nos domicilios, igual que na hostelería, a partir da 1 da madrugada, me pregunto se na rúa tamén van a estar prohibidas, porque podería darse o caso de reunións a partir da 1 da madrugada de 6 personas sendo un exterior. Voy a deixar aquí porque me perdí. Disculpe. Ben, para intentar contestar con a maior precisión sometido a concreción posterior sobre as vacinas, nos, insisto, por lealdade, estamos sendo absolutamente escrupulosos coas decisións que adopta a Comisión de Saúde Pública do Consello Interterritorial. Recordarán que nos tiñamos unha proposta para as persoas que estaban vacinadas coa primeira dose de AstraZeneca con edades inferiores a 60 anos, nos pensábamos e seguimos pensando que o lógico é dispensar a segunda dose tamén de AstraZeneca. A Comisión de Saúde Pública do Consello Interterritorial plantexou unha resposta negativa, está facendo un ensaio clínico e durante, espero que nos próximos días nos den información. Por tanto, a nosa opinión sobre vacinas a expresamos de forma clara e leal. Non conseguimos, ás veces, que triunfe no Ministerio de Sanidade. E, portanto, sobre Janssen, AstraZeneca, Pfizer, vamos a fazer o que se decida no Consello Interterritorial. Estamos de acordo plenamente ou parcialmente. É o que eu podo trasladar neste momento, pero está o Consello de Sanidade e pode concretar posteriormente a resposta á pregunta que vostede plantexa. Xa recupero a súa pregunta.
sobre o rexistro de viaxeiros. Os galegos que veñan de fora de Galicia por viaxes sexan laborais ou sexan de ocio, teñen tamén que esa obrigatoriedade de rexistrarse. Vai a funcionar neste caso o expediente, o certificado que fai os Sergas, os vacinados, e se vai a ponerse en marcha a este expediente, esta certificación para os inmunizados ou para persoas que reciban unha PCR. Gracias. Moi ben. Vamos a ver, seguimos coas respostas. Peche perimetral a partir de 2, 57 días, 514 días. Si hai concellos que neste momento non teñen este índice, pero o teñen no futuro, nos vamos a pedir o peche perimetral para esos concellos. Evidentemente, agora vamos a ter probablemente unha decisión do Tribunal Superior que nos vai a alumbrar cal é o camiño posterior. No caso que o Tribunal Superior acepte, porque motivadamente, e así estou convencido que vamos a facer, acreditemos que incidencias de 2,57 ou 500 a 14 días son incidencias de risco extremo, acepte o peche perimetral e o toque de queda, no futuro, calquer vila, calquer concello que este nesta situación, automáticamente entraría en toque de queda ou peche perimetral, sin dúbida. Que teñen que facer outras comunidades autónomas, a mí non me corresponde decilo, hai moitos factores. Hai o factor de porcentaxe de inmunidade natural, o factor de porcentaxe de vacinación, primeira dose, segunda dose, o factor de ocupación de camas UCI, camas hospital, en fin, hai unha serie de factores, áreas de saúde, distritos sanitarios, hai unha serie de factores que fan fincapeo respecto e comprenderá que a mí me toca xestionar unha comunidade autónoma e non dar propostas do que deben facer os nosos compañeros. A partir das 13 horas, de unha da madrugada, efectivamente, propoñemos non trasladar a hostelería aos domicilios e, portanto, propoñemos que as 13 a unha da madrugada nos domicilios estén os conviventes. Eso é a nosa proposta e a nosa indicación que o vamos a obrigar no caso que o Tribunal Constitucional nos autorice. No caso desas mesmas reunións nas rúas, queda claro que en Galicia o botellón está prohibido, pero non porque o diga o presidente da Xunta, nin porque se concrete nun decreto. Está prohibido porque o Parlamento Galego aprobou unha lei xa fai tempo, e a Lei de Saúde o volve a concretar, e ese artigo non está recurrido, que o botellón está prohibido nas rúas, a calquera hora. Sobre a posibilidad de reunión de non conviventes entre a unha da madrugada e as seis da madrugada durante os próximos días, vai nos, a nosa proposta, e tamén desaconsellalas e prohibilas. Por qué? Porque, insisto, non ten sentido que o que está prohibido nun domicilio se poda facer na rúa, porque senón o que facemos é simplemente algúns fraudes de lei. Pero, en todo caso, insisto, vamos a ver si somos capaces de motivalo e o Tribunal Superior acepta a prohibición entre a unha da madrugada e as seis da madrugada de reunións tanto na rúa como nos domicilios de persoas non conviventes. Volvemos a reiterar, oxalá podamos deixar sin efecto esta proposta nas próximas semanas, pero pensemos que dende o próximo madrugado, sábado ou domingo, vamos a abrir de unha forma casi total, salvo con limitación da hostelería e algunhas limitacións de aforos, prácticamente coa vida normal, e solamente temos o 34 e 35% dos galegos vacinados. Por tanto, vamos a xestionar unha situación tremendamente complexa. Sobre o rexistro en relación coa obrigatoriedade de rexistrarse ou non é exactamente a mesma que había anteriormente. Para as persoas que saian de Galicia, que veñan a Galicia, de lugares con incidencia moi alta, deben de rexistrarse. Eso, rexistrarse na página web do Servicio Galego de Saúde. Do mesmo xeito que cando va a un hotel, a recepción do hotel lle obriga a rexistrarse. Só isto. Por suposto que os galegos que veñan de fora e que estén vacinados, o único que teñen é que notificar no rexistro, que veñen do lugar X e que teñen o certificado do Servicio Galego de Saúde, porque lles vale a todos os efectos para non ter que volver a realizar ningún tipo de prova, nin PCR, ni antíxenos de ningún tipo. É dicir, quedan liberados e exonerados de facer calquera prova, pero non de notificar de onde veñen, simplemente para tutelar o que poda ocurrir. Non sabemos se ven de un lugar
con incidencia alta e, a pesar de que este vacinado, pues, presenta unha situación outra vez de virus. Por tanto, o facemos para cuidar a xente, non o facemos para molar a ninguén. Creo que máis ou menos contesté as súas preguntas. Se hai alguna, o consellero despois lle pode completar. Sí, buenas tardes. Con respecto al panorama incierto jurídicamente que dice que se abre ahora para todas estas medidas, y teniendo en cuenta la experiencia anterior, ¿confía en que el Tribunal Superior mantenga las medidas que proponga el Comité Clínico? Y, por otro lado, esta situación nueva de movilidad que hace muchos meses que no se da y que preocupa en la comunidad, para los visitantes de fuera se va a ofrecer ese registro para que pasen una prueba diagnóstica. Para los gallegos que se vayan de vacaciones, ¿van a poder contar a su regreso también con esa posibilidad o es simplemente para visitantes a Galicia? Gracias. ¿Cuál es la primera pregunta? Perdone. Si confían que el Tribunal Superior, como ha venido sucediendo por otra parte, bueno, pues mantenga las medidas que proponga el Comité. Sí, disculpe. Sí, la verdad es que confiamos en que el Tribunal Superior de Justicia de Galicia acepte las razones epidemiológicas en las que se basan las decisiones que hemos adoptado en el Comité Clínico y que le vamos a proponer para su posterior ratificación en su caso. Vamos a justificarlas, vamos a motivarlas. No vamos simplemente a plantear una medida genérica sin más, no, vamos a motivar cada una de las medidas que adoptemos y, sí soy optimista, por lo menos en base a las sentencias de la Sala de lo Contencioso, a los autos de la Sala de lo Contencioso de los últimos meses. Es verdad que el Tribunal Superior de Justicia de Galicia por primera vez va a tener que tomar decisiones sobre el toque de queda. Recordará usted en la Mariña en el mes de julio que tuvimos que cerrar perimetralmente esos términos municipales de los municipios lucenses. El Tribunal Superior nos dijo que sí, también nos dijo que sí a las limitaciones de horarios, también nos dijo que sí a los porcentajes de aforos, pero ahora le vamos a pedir dos cosas nuevas. Le vamos a pedir un toque de queda en aquellos municipios con un riesgo extremo, en un momento en el que el toque de queda ya no está vigente, porque cae el estado de alarma, y le vamos a pedir también que nos autorice a solicitar a los ciudadanos que no se reúnan, salvo en unidades convivenciales, entre la 1 de la madrugada y las 6 de la mañana, tanto en domicilios como en exterior. Estas dos cuestiones son novedosas, pero entendemos que son oportunas, al menos en el momento inicial de apertura después de la finalización del estado de alarma. Probablemente, si las cosas van bien, quizás dentro de unas semanas dejemos sin efecto esta petición, pero de momento, por criterios de prudencia y por criterios de una transición proporcionada y una transición prudente, entendemos que en estos momentos de transición del estado de alarma a cero, deberíamos de adoptar esas decisiones. Veremos a ver lo que el Tribunal Superior decide. Y en relación con los gallegos que salen fuera, etcétera, por supuesto. Por supuesto que tienen a su disposición PCRs y tienen a su disposición pruebas diagnósticas. Prácticamente en algunas ciudades, como es en el caso de Vigo, le estamos haciendo PCRs a toda persona que quiera pasarse por allí. Porque empieza a haber ya, y me preocupa, por eso estamos en unas incertidumbres sanitarias, que en algunos lugares el número de personas que llamamos para un cribado diagnóstico, hay un porcentaje de concurrencia muy bajo. Por tanto, esta inquietud se suma a las inquietudes anteriores. Sí, presidente, por aclarar, a orde vais a ir o sábado ás 12, pero xa ordearía que ese día o toque de queda é a partir das 12. Entón, non sei como se vai regular ben iso. Entendo que a partir dai todos os municipios ás 5 quedarían sen toque de queda, agas 5 que quedarían as 23. Outra pregunta, falou de que estarían semana que ven vacinados os maiores de 60. Quer isto decir que a Xunta vai máis rápido do que creía, porque a data anterior era que estarían en xuño, se non me confundo. Graciñas. Sí, vamos a ver, intentei respostar esa pregunta. Eu teño que asignar un decreto, probablemente dous decretos, un para que o toque de queda na noite do sábado ou domingo sexa ás 12 da noite para que concorde con levantamento do estado de alarma e outro decreto para todas as medidas que acabo de referir.
Por tanto, todas as medidas son medidas, salvo o toque de queda, que vamos a ampliar das 23 ás 00, todas as medidas entran en vigor ás 00 da madrugada, o sábado, domingo, salvo unha que entra en vigor con anterioridade para non ter o solapamento de hai que ir a casa ás 23, estamos unha hora e como se acabou esta alarma e o toque de queda, volvemos a salir ás 12. Por tanto, salvo esa cuestión puntual, que supoño que lle pasará a moitísimas comunidades autónomas, pois o resto de medidas van a ter vigor, as vamos a aplicar mañá e entran en vigor ás 00 da madrugada do sábado domingo. Era esta a pregunta, non? Ou había máis? Ah, sí. Bueno, polos datos que nos dá a Consellería de Sanidade, tuvemos moitísima vacinas de AstraZeneca esta semana, inyectamos esa vacina a prácticamente todas as personas, acabamos creo que mañá ou pasado, a todas as personas que cumplen este ano os 60. Por tanto, por suposto, os que xa teñen 60, 61, 62, hasta 65, vamos a finalizar. E despois utilizamos todas as de Pfizer, que inicialmente tiñamos previstos utilizala para os de 59 e 58 e inferiores, as tivemos que utilizar entre os 66 e 69 para cumplir a normativa do Comité Interterritorial. Como saben, en principio, esas personas iban a ter AstraZeneca. Como se nos dixo que non, pois utilizamos as de Pfizer para ese colectivo, co cual tivemos que interrumpir, e non empezaremos ata a próxima semana, as personas de 59 hacia baixo. Por tanto, si anticipamos unhas semanas os de maiores de 60, como mínimo cunha dose, pero, lamentablemente, non podemos empezar esta semana cos menores de 59. Buenas tardes. Yo quería preguntarle por ese caso de esa mujer que nos ha adelantado que ha vuelto de la India y que se ha confirmado que tiene variante india. Si nos puede proporcionar más información. La información la tiene la Consejería de Sanidad de forma concreta. Yo le puedo decir así, grosso modo, que es una persona que venía de Nueva Delhi, que tomó distintos aviones. El último aterrizó en Barajas y de Barajas otro avión a Galicia. Como digo, estaba en esa ciudad de la India y en los últimos días pues viajó a España vía Madrid y de Madrid a Vigo. Hemos diagnosticado con el virus, hemos secuenciado esa PCR y nos da efectivamente el virus de la cepa india. Hay una persona que o convivía con ella o tuvo contacto con ella que también está cuarentenada y vamos ahora a seguir el rastreo de las personas que pudieron haber tenido contacto con ella. Creo que esta información es de esta mañana, por tanto, la podemos actualizar en las próximas horas. Hola, boa tarde. Varias cuestións. A primeira sobre vacinación. Falaba agora de que a vindeira semana se vai comenzar a vacinación das persoas menores de 60 anos. Que vacina se vai empregar? Se vai empregar a vacina de Janssen, como xa dixo Cataluña. Despois, sobre o tema da restricción, se entendo que o cambio de horario en bares e restaurantes o sábado non operaría, o sea, deberían seguir pechando a mesma hora, 9:11 da noite, non poderían abrir, por exemplo, restaurantes ata 1 da mañá, tras o decaimento do estado de alarma. E sobre as reunións de persoas non conviventes, a dúbida é se durante o día na rúa siguen limitadas a 4 persoas no interior, 6 persoas no exterior, ou a partir do decaimento do estado de alarma poden haber reunións máis amplas. E despois unha última cuestión, o consellero anunciaba o obxectivo dun 60% de presencialidade na atención primaria. A Xunta vai manter ese obxectivo de 60% pese á oposición de organizacións e sindicatos e que planten os ERGAS para garantizar que se pode facer ese 60% de consulta presencial con seguridade e cos medios humanos actuais. Graciñas. Muy bien, en relación con las vacinas, por lo que me indica el consejero, nos dos de 59 para baixo vamos a utilizar o que nos deixa, insisto, o Comité de Vacinación do Consello Interterritorial, que son as dúas vacinas, Pfizer e Janssen. Esto é o que parece ser que está autorizado de momento, por lo tanto vamos a utilizar o que previamente está autorizado. En canto a entrada en vigor a efectos de bares e restaurantes, nos, permítame que a lo mejor me equivoco, dende logo, o interese noso era que entrase en vigor o mesmo sábado.
Por tanto, se o sábado o estado de alarma finaliza as 00, perdón, o toque de queda as 00, pero entra en vigor as 00 o novo horario de restaurantes e bares, vamos a intentar, se a asesoría xurídica así o considera oportuno, que o mesmo sábado podamos utilizar o novo horario. Pero, insisto, isto hai que encaixalo legalmente, porque é certo que entra en vigor, pero as 21 horas tiña que pechar os bares o sábado. Entón, vamos a ver como somos capaces de hilvanar unha situación coa outra. A vontade política, que a da que podo responder, é que nos gustaría que o próximo sábado os bares teñan xa peche as 23 e os restaurantes a 1 da madrugada. Entendo que se publicamos eso o venres e con entrada en vigor a partir do sábado, entendo que entraría dentro de ese entrada en vigor. Pero, insisto, vamos a concretarlo. Si vamos a manter 6 e 4, insisto, estamos nun período transitorio. Estamos mutando de unha situación que é estado de alarma de meses a unha situación sin cobertura nun limbo legal. E, por tanto, si creemos por razóns de prudencia en el régimen transitorio, 6 no exterior, 4 no interior. Oxalá podamos seguir ampliando. En relación coa atención primaria, o que intentamos é trasladarlle os compromisos que temos cos ciudadáns. Temos que establecer un plan de recuperación da atención primaria como consecuencia de todos estes meses, no que, lóxicamente, primeiro, os sanitarios estaban sin vacinar, segundo, a maioría dos pacientes todavía hoxe están sin vacinar, pero necesitamos ir ampliando as consultas presenciais. O objetivo é chegar a un 60% e a un 40% as consultas telefónicas e estamos neste momento intentando concretar como podemos facelo nos distintos centros de saúde. Probablemente dependerá da propia infraestructura física do centro de saúde, do número de consultas que estén no propio centro de saúde, número de médicos, número de enfermería, etc. Pero certo, verdade, é que temos que tender a unha maior presencialidade. É algo que piden os pacientes de forma continuada, a medida que vamos vacinando e a medida que vamos mellorando a inmunidade, penso que debemos de optar e debemos de prever ese horizonte de aproximadamente un 60% de presencialidade. Pero, insisto, acabamos de nomear a un novo directivo do Servicio Galego de Saúde, que, por certo, é unha persona que ven da atención primaria, e lle corresponde a ese centro directivo intentar coordinar coas xerencias esa maior presencialidade nos centros de saúde. Sí, solamente unha precisión sobre as residencias. Dixo que as medidas serían para os niveis medio e medio alto, eso entendín. Non sei se se referiría a niveis medio e medio baixo, é a dúbida que me quedou. Gracias. Vamos a ver, coas residencias, eu creo que están permitidas salvo nos niveles máximos, pero eu podo confirmar posteriormente. É certo que dixen lugares de nivel medio e medio alto, lóxicamente o nivel baixo debería estar permitido. Entonces, solamente quedaría restringido aqueles que están en nivel máximo. O resto se permitiría esas saídas e esos contactos. Pois máximo e alto no, medio e medio baixo sí. Sí, presidente, unha última pregunta a través da videoconferencia. Xiana Cid, de La Región. Hola, boas. Nada, sería preguntar simplemente se nos podría precisar sobre a volta 12 nocturno e as probas piloto que se anunciaron para este mes, sobre todo que xa non haberá toque de queda. Tamén si o novo paso que se dá na desescalada afectará os sectores culturais, bueno, no caso de aforos, unidade de concerto. Nada, último simplemente se nos podería precisar algo sobre o brote no barrio da Ponte, na cidade de Ourense, é preocupante e se de algún xeito pode comprometer a situación xeral da cidade. Gracias. Ben, en relación con ese brote no barrio da Ponte non teño información para poder facilitarla. De momento, por lo menos no Comité Clínico esta mañá, non observamos por parte dos responsables de saúde pública de Ourense preocupación ao respecto, pero probablemente yo podamos ampliar ao longo de esta
desta tarde esa información. En relación co ocio nocturno, estamos traballando con eles, en primer lugar, para buscar un paquete de medidas económicas de axudas directas ao ocio nocturno. O ocio nocturno se acolleu a medidas do plan de rescate 1, del plan de rescate 2, pero creemos que é necesario facer unha discriminación aínda máis positiva, porque é o único sector que, dende o mes de agosto do pasado ano, por decisión do Goberno de España, publicado no Boletín Oficial do Estado, sigue pechado. Por tanto, estamos avanzando nunha doble línea. En primer lugar, un paquete de axudas económicas directas ao ocio nocturno e, en segundo lugar, a unhas experiencias piloto que queremos protocolizar. E que, unha vez que as teñamos protocolizadas, empezaremos con alguna, como digo, experiencia de un local por ciudad ou en función do que se concrete e ver como podemos concretar o funcionamento do ocio nocturno. Pero neste momento estamos traballando conxuntamente para buscar unha proposta concreta ao respecto. É evidente que unha vez que finaliza o toque de queda, pois o seguinte paso sería xa concretar o ocio nocturno. E en relación cos aforos, tamén entendo que este decreto vai a pronunciarse sobre determinados aforos, sobre todo no exterior, e iremos cada 12 días tomando decisións en relación cos aforos, tanto en actividades no interior como en actividades no exterior. Pero, volvo a reiterar, comprenderán que estamos nun período de incertidume. Primero, vamos a saber se o Tribunal Superior de Justicia de Galicia nos deixa facer o que queremos facer. E nos dá unha pauta. Se nos dice, se pode pechar un concello cando a incidencia é de risco extremo. Se pode concretar un toque de queda nese concello cando estamos en risco extremo. Bueno, xa temos algo. Segundo, se nos dice, efectivamente, creemos que por razóns de prudencia nos domicilios solamente pode haber personas conviventes entre a unha da madrugada, que é cando pecha a restauración, ata a seis da madrugada, que é cando empeza a restauración e o resto de actividades comerciais a abrir. Pois tamén é un paso moi importante en relación a este asunto. E en función da situación jurídica, que agora desconocemos, e da situación sanitaria dos próximos días e semanas, poderemos ir argallando un sistema un pouco máis, digamos, amplo. Pero, insisto, vamos a ir paso a paso, porque non é fácil a xestión a partir da madrugada do sábado e domingo para as semanas seguintes. Sí, muy presidente, bien. Temos unha última pregunta de en videoconferencia tamén Ángel Vila de Metropolitana. Hola, boa tarde, presidente. A miña pregunta está relacionada cos bares e cafeterías, agora que se vai permitir abrir ata as 11, se tamén sería se exixirá ter medidores de CO2 como pasaba cos restaurantes e despois que pasará coas taperías, que ofrecen por exemplo de cenar, en que posición quedarán? En relación coas cafeterías, bares e restaurantes quedan na mesma posición actual. As que teñen licencia de restaurante pechan a unha da madrugada e as que non teñen licencia de restaurante, pois, lamentablemente, pecharán de momento ás 23 horas. Esta tarde, o vicepresidente primeiro contactará, creo que xa o está facendo, co sector da hostelería para concretar as medidas que acabo de facer referencia. Dende logo, a opinión do Comité Clínico é que os locais deberían de ter medidores de CO2. A resposta é que sí. Si vamos a exixir de forma inmediata a partir do sábado esos medidores, non me atrevería eu, dado que non hai un período mínimamente de adaptación, a concretar un sí rotundo. Pero sí me atrevo a trasladar que a proposta do Comité Clínico, dado que vamos a abrir bares con instalacións en superficie moi pequenas, o lógico é que vayan mercando esos medidores de CO2, polo menos para ter unha situación igual e non discriminatoria con respecto aos restaurantes. Probablemente haxe un período de vacatio de varios días que iremos concretando nas xuntanzas e nos contactos telefónicos que manteñamos ao longo desta tarde e ao longo de mañá. Moi ben, pois moitísimas gracias polo seu interese. Vamos a seguir trabajando. Gracias.